Xa hai data para o encontro das persoas maiores de Ribeira o domingo 24. Preto de 1000 asistentes daránse cita no pabillón da Fieiteira para desfrutar dunha xornada de confraternidade na que participan os clubs de xubilados de todo o municipio. As entradas estarán á venda a partir deste venres día 8 na Casa do Concello. Unha vez adquiridas poderá reservarse a mesa na Oficina de Atención ao Cidadá. Bueno, os participantes teñen que ser residentes no Concello de Ribeira e reunir uns requisitos como ser pensionista polo sistema público español, ser pensionista de viudez e ter 55 anos, pensionista cobrando prestacións ou subsidios de desemprego e ter cumprido 60 anos. Ser titular ou beneficiario do sistema de seguridade social con 65 anos. Poden traer a parella. O prezo do cuberto será de 16 euros e, aínda que o menú se comporá tamén de 2 mariscos, peixe e carne, este ano incorpora moitas novidades. Dende Servizos Sociais non quixeron desvelar máis detalles para sorprender os asistentes. Empezaremos cunha misa solemne na parroquia aquí na iglesia de Santa Uxía. Ao terminar ás 13:15 facerás a recepción arriba na Fieiteira. Teremos autobuses que saldrán daqui do centro, estarán aí na antigua estación de autobuses, no Malecón, ali ao lado. Tras o xantar terá lugar o baile que contará coa actuación dunha orquestra.